Moi bons días. Empezamos, si vos parece. Pois, como decía, moi bons días e comenzamos cun asunto que amosa o compromiso do Goberno galego por gardar e poñer en valor o noso patrimonio. A ofrenda do antigo Reino de Galicia é unha celebración que data de hai máis de 3 séculos e que acolle a cidade de Lugo o domingo seguinte ao Corpus Christi. Nela, toda a comunidade pode verse representada. Están as 7 cidades do antigo Reino de Galicia, as 5 dióceses galegas, xunto á parte civil e tamén eclesiástica de Galicia. Así como o recoñecemento ao seu valor cultural sobranceiro, hoxe o Consello vende a aprobar a declaración da ofrenda do antigo Reino de Galicia como ben de interés cultural, na categoría de patrimonio inmaterial para o pobo galego. Deste xeito, culmínase un proceso iniciado xa no ano 2024 por parte da Xunta de Galicia e para chegar a este punto, entre outras cousas, se necesitaron os informes favorables de 4 órganos que foron consultados e, ademais, non houbo ningunha soa alegación. Estamos a falar do Consello da Cultura Galega, do Museo do Pobo Galego, do Instituto Galego Padre Sarmiento e a Facultade de Humanidades da Universidade de Santiago de Compostela. Polo tanto, o vindeiro 29 de xuño, en Lugo, será a primeira vez que se celebre a ofrenda do antigo Reino de Galicia co máximo nivel de protección baixo a Lei de Patrimonio Cultural. Como saben, esta declaración trae aparelladas varias recomendacións para garantir a protección e a transmisión desta ceremonia única. Por exemplo, se vai incrementar o volumen de investigacións, registrar e sistematizar os documentos relacionados co patrimonio. Compre lembrar que, unha vez feita esta declaración de ben de interés cultural, en Galicia xa temos 788 BICs declarados en toda Galicia. Tamén no eido cultural teremos un acordo que busca fomentar o uso da nosa lingua e a cultura a través da investigación. Neste caso, a Xunta vai apoiar o idioma galego e ampliar a colaboración con outras institucións. Estamos a falar de que hoxe aprobamos distintos convenios coa Universidade de Santiago e o Parlamento de Galicia para impulsar 4 cátedras institucionais de Rosalía de Castro, Otero Pedrallo, Castelao e crear unha nova para honrar a Ricardo Carballo Calero. O obxectivo destas cátedras é reforzar a proxección e o coñecemento destes inesquecibles autores. Así, cun investimento total de 60.000 euros, ata o ano 2027 vanse apoiar distintos cursos, conferencias, seminarios e actividades académicas centradas neste 4 persoeiros clave na nosa cultura. Continuamos con unha boa nova para varios concellos galegos en materia de infraestructuras. En concreto, como saben, o Goberno galego ten un firme compromiso co eido local que se materializa, por exemplo, coa transferencia este ano de 627 millóns de euros ao longo de todo o ano aos 313 concellos. Nesa línea, hoxe o Consello coñeceu a resolución dunha convocatoria de axudas por valor de 3,5 millóns de euros dirixidas aos concellos para garantir o equilibrio territorial en Galicia. Estas axudas teñen como obxectivo fomentar a creación e mellora de instalacións e equipamentos vencellados a algún servicio municipal. Deste xeito se van a financiar en total 103 actuacións en concellos de menos de 30.000 habitantes en toda Galicia. En que consistirán? Pois unha de cada 3 estará destinada a mellorar a accesibilidade a edificios municipais co fin de incorporar solucións ás necesidades das persoas con discapacidade e, ademais, dedicaránse tamén a actuacións tan variadas como a pavimentación de camiños públicos, humanización de espacios comuns ou redes de alumeamento. O seguinte punto tamén ten como obxectivo axudar as entidades locais e situar a Galicia na vanguarda da adaptación ao cambio climático. O Goberno galego traballa para dar aos concellos información e ferramentas para impulsar espazos verdes que fagan as vilas e cidades máis agradable aos seus veciños. Nesta línea, froito dun convenio entre a Xunta de Galicia e a Universidade de Vigo, hoxe o Consello deu o visto e prace a unha metodoloxía innovadora que permitirá crear unha app con información para minimizar a exposición ás altas temperaturas en cada concello. Así, coa colaboración das entidades municipais, se identificarán as zonas máis vulnerables ao calor en cada concello. Así, para elaborar os mapas de illas de calor e recomendacións específicas, para elo teránse en conta criterios sociais, ecolóxicos e técnicos, ademais de incorporar avances tecnolóxicos como algoritmos de inteligencia artificial.
Unha vez recollida toda esa información que nos van a dar os concellos, estará disponible nunha app e se poderá acceder á cidadanía que estará disponible no último trimestre deste ano. A disposición non desa información vai a depender, en última instancia, da incorporación dos concellos, a cal será progresiva. Sinalar que, no caso da cidade de Ourense, xa está en marcha un proxecto piloto no marco da iniciativa Cidades Verdes, grazas ao cal se elaboran mapas de calor e impulsaránse novas zonas verdes. Tamén vencellado o medio ambiente, vimos de avaliar outro informe para poñer en valor os nosos ecosistemas. Galicia conta actualmente con 646 zonas húmidas inventariadas, máis de 45.000 hectáreas, cunha elevada biodiversidade nas que é imprescindible evitar o seu deterioro. Por iso, se no Consello deu o visto e prace a un conxunto de actividades de restauración e conservación de humidais en toda Galicia por valor de 3 millóns de euros. Os emprazamentos sobre os que se vai a actuar son as lagoas costeiras da Coruña, os humidais da Terra Chá, en Lugo, o complexo húmido da Limia en Ourense e nas Gándaras de Budiño en Pontevedra. As actuacións consistirán, por exemplo, en eliminar as ameazas á biodiversidade ou obstáculos á dinámica hídrica natural. Seguimos con outra novidade tamén positiva para a meirande parte dos concellos galegos, especialmente para aqueles que teñen a contorna rural destes concellos. Os seus camiños son unha parte imprescindible da vertebración do territorio galego. Permiten acceder ás parcelas agrícolas e son vías de comunicación para os veciños que ali viven. Por este motivo, dende o ano 2013, a Xunta convoca achegas de xeito ininterrumpido para a súa ampliación, para a súa mellora e para o seu mantenimento. Hoxe o Consello deu visto e prace á execución do Plan Camiña Rural para as anualidades 2025 e 2026, con axudas por valor por algo máis de 18 millóns de euros con fondos propios. Respecto á última convocatoria do antigo Plan Marco do ano 24-25, aumentamos tanto o número de actuacións como o número de quilómetros. Concretamente, se van a levar a cabo máis de 600 actuacións nesta ocasión en 513 quilómetros de vías municipais do 95% dos concellos galegos. Os camiños deben dar acceso a polo menos 2 parcelas agrícolas en calquera punto do seu trazado. Os concellos xa foron notificados e as axudas vanse a publicar no Diario Oficial de Galicia a primeira semana de xullo e o prazo para executar estas obras remata o 30 de maio do ano 2026. Seguimos con outros 2 asuntos vencellados ao medio rural e a súa modernización e a remuda xeneracional. A Unión Europea ven traballando en diversas políticas para fomentar a formación agrario, agogandeira e de I+D+I no rural. Nesta línea, hoxe o Consello da Xunta aprobou destinar máis de 500.000 euros para poñer a disposición do sector 4.000 prazas formativas a través de 169 accións que suman máis de 3.500 horas de formación. O obxectivo é formar en aspectos técnicos e económicos, con cursos que poden ser habilitantes aos traballadores do sector primario agrario ou a aquelas persoas que teñen expectativa de incorporarse, especialmente no caso de mozos e de mulleres. O segundo dos asuntos mencionados refírese tamén ao apoio da Unión Europea ao agro galego, que fala ben da eficiencia da nosa comunidade executando os seus fondos. Así, hoxe o Consello coñeceu que a Xunta xa abou o 100% dos fondos de política agraria común do ano 2024 ao executar as axudas agroalimentarias por un valor de 25 millóns de euros. Estas eran as últimas axudas que quedaban por executar e a nosa comunidade consolidas en España como unha das que mellor executan estes fondos. Para poñer en perspectiva este feito, falamos de que a campaña da PAC do ano 2024 supuxo en total o desembolso de máis de 200 millóns de euros, dos que se beneficiaron 22.500 agricultores e gandeiros galegos. Continuamos cun informe vencellado no noso medio rural, tamén, e o sector primario. Hai máis dun ano, a Xunta puso en marcha a creación dunha plataforma digital agroforestal, grazas á colaboración entre a Consellería de Medio Rural e a Antega. Pois ben, tal e como coñeceu hoxe o Consello, esta plataforma xa foi empregada por máis de 4.000 explotacións agrícolas galegas. Investíronse nela 5,4 millóns de euros e seguirase desenvolvendo e implantando ata o ano 2027.
Grazas a esta plataforma, os titulares de terreos poden tramitar online as consultas ou acceder a información de interés. E os técnicos da Administración poden empregar para inspeccións, tramitacións ou definición incluso de políticas agrarias. Traemos agora outro novidoso acordo no ámbito de economía destinado a mellorar os servicios disponíveis para as persoas que viven no rural. O Consello deu visto prazo a unha orde de axudas para que as estacións de servicio de 290 concellos de menos de 20.000 habitantes conten progresivamente cun novidoso servicio de retirada de cartos en efectivo. A orde de axudas na que se encadra está dotada con 80.000 euros e se publicará nas próximas semanas. Ten como obxectivo impulsar a modernización das estacións de servicio no ámbito rural. A implantación dun sistema informático será gradual, co obxectivo de que no ano 2028 sexa efectivo en polo menos unhas 200 estacións de servicios. Ao mesmo tempo, tamén nesta orde se inclúe a posibilidade de que as estacións de servicios se doten de grupos electróxenos para que a súa actividade de servir combustible non se vexe afectada ante un posible apagón, como ten ocurrido nos meses anteriores e foron vostedes testigo. No ámbito do mar, seguimos cun acordo importante para o noso mar. A calidade alimentaria de Galicia é unha aposta da Xunta de Galicia pola produción artesanal. O Consello vén de dar conta do impulso a unha norma técnica das conservas artesás de peixe e marisco, que permitirá promover e protexer as pequenas producións e as elaboracións artesanais destes alimentos de alta calidade. Enmarcado dentro do selo de artesanía alimentaria, o sector vai contar cunha ferramenta xurídica que garanta a seguridade alimentaria e a calidade do produto, o papel da muller na elaboración e a diversificación económica da industria conserveira. Para elo vanse establecer as calidades dos alimentos para obter o selo artesanal e abordarase tamén a manipulación da materia prima, sinalando, por exemplo, o máximo de produción ou os requisitos de hixiene. Cambiamos ahora a educación. Cambiando de área, nesta materia educativa, un acordo para a mellora das competencias lingüísticas da nosa comunidade. Na actualidade, a Xunta impulsa accións para facilitar a aprendizaxe de idiomas en distintas etapas educativas. O 75% dos centros sostidos con fondos públicos na nosa comunidade desenvolverán algún programa de plurilingüismo. Así, a Estrategia Galega de Linguas Estranxeiras, Edulingüe 2030, conta con varias iniciativas para mellorar as competencias do noso alumnado. Entre elas, o programa de auxiliares de conversa consolidou o seu éxito tras xa máis de 15 anos de posta en marcha, apoiando a aprendizaxe de idiomas mediante conversas nas aulas, no idioma natal do auxiliar e que, ademais, se achegan aos centros a cultura do seu país de orixe. Nesa línea, o Consello de hoxe deu a luz verde ao acordo de colaboración entre a Xunta e a Comisión Fulbright para contar con 25 auxiliares de conversa estadounidenses máis o vindeiro ano. Galicia acada así un número de 41 auxiliares de conversa da Comisión Fulbright, 264 que existen en España, converténdose na comunidade que concentra un maior número de auxiliares con esta comisión. Ademais deste acordo, o número total de lectores estranxeiros ascende en Galicia a 690 en total, tendo en conta estes 41 dos que lle falaba, o que supón que se multiplicase por 10 a súa presencia nos centros galegos dende o ano 2009. Tamén no eido educativo, teremos un acordo para apoiar un ano máis o talento na investigación nas primeiras etapas. Lembrarán que a Xunta marcouse o obxectivo tanto de reter aos investigadores cos que contamos na nosa comunidade, como tamén atraelos dende o estranxeiro. Por exemplo, co Plan Galego de Investigación e Innovación están en vigor convocatorias para 722 contratos predoutorais e postdoutorais cunha inversión de máis de 100 millóns de euros. Hoxe reafirmamos este compromiso aprobando por 2,6 millóns de euros unha nova convocatoria, a quinta, de doutoramentos industriais, co fin de impulsar a contratación de 15 doutorandos en empresas e centros tecnolóxicos. A realización
da tese nestas contornas busca favorecer a colaboración na investigación, a transferencia de coñecemento e, en última instancia, a inserción laboral. Na que será esta quinta edición, hai dúas novidades destacadas. En primeiro, o incremento do orzamento en casi 1 millón de euros e a ampliación da duración das axudas, que pasan de 3 a 4 anos. En canto aos prazos aprobados no Consello da Xunta, a orde de axudas se publicará no mes de xullo e haberá un mes para solicitalas. Posteriormente, os beneficiarios seleccionaránse por completo no mes de setembro para iniciar os contratos no mes de outubro. Cambiando de área, en este caso en materia de emprego, un acordo que apoia a perspectiva do Goberno galego a prol do diálogo social. Algo que, ademais, traballamos para institucionalizar cun futuro decreto como algo esencial para o progreso da economía galega. Así, algunhas iniciativas de reinserción laboral impulsadas pola Xunta, como pode ser Emprega NAP, relacionado coa industria auxiliar da construción naval, ou Emprega GAL, do sector do aluminio, súmase hoxe a aprobación en Consello dun convenio de colaboración cos axentes sociais do noso sector industrial, para impulsar a empregabilidade e reinserción no mercado laboral de ata 900 afectados polos peches das centrais térmicas de As Pontes e Meirama. A iniciativa está dotada con 1,5 millóns de euros para repartir entre o presente ano e o 2028 e o obxectivo é que 360 persoas con emprego e 540 desempregadas desenvolvan itinerarios de empregabilidade verde. Mais concretamente, son obxectivos a formación profesional individualizada, centrada en enerxías renovables e eficiencia enerxética, a mellora das competencias en reciclaxe profesional ou adaptar a formación ás necesidades dos sectores produtivos, axudando así tamén a cubrir a demanda de man de obra. Tamén no ámbito do emprego, un informe que responde á intención da Xunta de fortalecer e modernizar o servicio público de emprego en Galicia. Se hai 2 anos convocamos máis de 130 plazas de orientadores laborais para traballar nas oficinas de emprego autonómicas, hoxe o Consello acordou financiar a contratación de 267 orientadores en concellos e entidades sin ánimo de lucro con un investimento de 8,3 millóns de euros. As funcións destes profesionais é axudar ao desenvolvemento de medidas do Servicio Público de Emprego e apoiar os orientadores laborais da Xunta axudando de xeito personalizado a quen o precise para casar a oferta e a demanda. Cambiando de área, 2 temas que amosan o compromiso do Executivo galego tamén coa comarca do Ortegal. En primeiro lugar, un acordo para seguir mellorando as instalacións deportivas da nosa comunidade e hoxe o Consello deu luz verde ao acondicionamento do pabellón municipal de Cariño por importe de 240.000 euros. O convenio asinado co Concello sinala que a Xunta vai aportar o 80% do importe das obras no ano 2025 e 2026 e a Administración local o 20% restante. As actuacións consistirán na necesaria reparación e acondicionamento da cuberta da pista, na sustitución de portas e creación de saídas de evacuación acordes coa normativa actual. E, en segundo lugar, o segundo acordo que facía referencia ao Ortegal é en concreto, autorizar ao Consello o proxecto para construir unha senda peonil na AC 862 en Ortigueira cun investimento de 350.000 euros. Cunha longitude total de 500 metros, este treito busca favorecer o acceso peonil ás vivendas próximas e tamén unir o centro do municipio cun aparcadoiro que se emprega durante todo o ano de maneira especial durante o Festival Internacional do Mundo Celta de Ortigueira. A previsión é que o proxecto se aprobe en outono para despois redactar o proxecto construtivo e licitar a execución das obras, que ten un prazo de execución de 6 meses. En materia de infraestructuras, hai un acordo que amosa tamén o compromiso do Goberno galego por mellorar as contornas urbanas, suprimir barreiras arquitectónicas e revitalizar o territorio. Hoxe o Consello acordou colaborar co Concello de Redondela para acondicionar a avenida de Mendiño, na PO 363. Dos 1,6 millóns de euros que custa a obra, a Xunta invertirá o 70% do total, é dicir, 1,1 millóns. Esta actuación, dende o núcleo urbano ata a praia de Cesantes, responde á petición do Concello de Redondela de reordenar este treito para mellorar a seguridade viaria.
E seguimos con outro acordo en materia de vivenda. Como saben, todas as semanas traemos acordos para avanzar no obxectivo de dobrar o parque público de vivenda disponible nesta legislatura. E, ademais, tamén estamos a traballar para rexenerar e fixar población nos cascos históricos nas nosas vilas e nas cidades. Hoxe, o Consello aprobou a contratación de obras de rehabilitación en 13 edificios de Ferrol, de Lugo e de Mondoñedo, para crear 26 vivendas para alugueiro social nos conxuntos históricos destes concellos. Tamén vanse a habilitar 17 rochos e 3 locais. As actuacións nos inmobles que foron adquiridos pola Xunta por case 750.000 euros contan cun investimento global de 8 millóns de euros. Todas as vivendas que van a dar lugar pasarán a formar parte do parque público de vivendas propiedade da Xunta e, polo tanto, adxudicaránse atendendo o rexistro de mandantes de vivenda de Galicia. Onde se van a ubicar? Pois no Concello de Ferrol hai 6 edificios situados na Rúa San Francisco 13, Rúa Mercé 22, Rúa Dolores 28 e Rúa Esparteiro 18, 46 e 59. No Concello de Lugo, 2 edificios na Rúa Catedral nos números 18 e 22. E, por último, en Mondoñedo vais a actuar en 5 edificios, situados na Praza de Muiños da Riba, número 24, Rúa Guevara 7 e 9, Rúa Febrero 30 e Rúa Álvaro Cunqueiro 34. Cambiando ahora o eido social, adoptamos tamén no Consello da Xunta un acordo para seguir atendendo do mellor xeito posible as persoas con discapacidade. Isto é unha prioridade para o Goberno galego e por iso levamos moitos anos traballando pola igualdade de oportunidades e acceso. Sempre da man das entidades que coñecen mellor que ninguén as necesidades das persoas con discapacidade e as súas familias. Así, o Consello vén de autorizar por 4º ano o convenio entre a Xunta e Down Galicia para programas de formación e inclusión sociolaboral, un 22% máis que con respecto ao anterior convenio. Son, polo tanto, 200.000 euros para un proxecto que ten como destinatarios a persoas maiores de 16 anos que teñan unha porcentaxe de discapacidade superior ao 33%. Que beneficios van a ter neste programa? Pois os participantes poderán completar a súa formación práctica en centros de titularidade da Xunta, o cal permitiralles vivir a súa primeira experiencia no ámbito laboral. No campo sociosanitario, aprobamos hoxe unha nova convocatoria dunha línea de axudas destinadas a mellorar a saúde mental dos galegos e das galegas. Compre lembrar que durante o ano pasado se desenvolveron 58 programas de interés xeral no ámbito dos trastornos mentais e adición gracias ás achegas da Xunta. Agora o Consello deu luz verde a unha nova convocatoria de axudas para entidades de iniciativa social sen ánimo de lucro para a realización deste tipo de programas. Contará cun orzamento de 1,3 millóns de euros, que supón un 11% máis que o ano anterior, e contará con anticipos tamén do 100% das axudas ás entidades, que poderán xustificar posteriormente a realización das actividades e, como sabe, isto lles axuda moito a leválas a cabo. No ámbito sanitario, varios acordos para seguir garantindo a mellor formación dos estudiantes galegos nas ciencias da saúde. Dende o ano 2001, o Servicio Galego de Saúde e as 3 universidades públicas galegas manteñen un acordo de colaboración que fai posible que os profesionais sanitarios poidan compatibilizar a súa actividade docente e investigadora coa súa labor asistencial. Somos conscientes que nas carreiras sanitarias é especialmente importante que o alumnado poda recibir docencia por parte de profesionais en activo, os cales poden así transmitir os seus coñecementos e experiencias aos futuros profesionais. Hoxe o Consello deu luz verde a prorrogar un ano máis estes concertos coa Universidade de Santiago, a Universidade da Coruña e a Universidade de Vigo por valor de algo máis de 5,4 millóns de euros. Con esta medida, a Xunta pon a disposición do alumnado galego todos os seus recursos para acadar a mellor formación posible. Ademais, nesta línea, a Xunta vai renovar por 4 anos máis un convenio coa Universidade de Vigo para que as actividades docentes do grau universitario de Enxeñería Biomédica poidan realizarse nas instalacións sanitarias do Servicio Galego de Saúde. Falamos dun importe total de 560.000 euros, dos cales a Xunta vai aportar a metade.
Outro asunto vencellado á sanidade pública é a aprobación dun decreto co que buscamos reforzar o servicio, o benestar dos seus profesionais e, en última instancia, lóxicamente, a saúde de toda a poboación galega. Como saben, a Xunta quere garantir o mellor estado dos servicios públicos e dos seus traballadores, reforzándoos, cando sexa posible, con recursos materiais e humanos. Nesta línea, hai 2 semanas, avanzábamos co obxectivo de favorecer a estabilidade e reducir a temporalidade a oferta pública de emprego 2025 para o Servicio Galego de Saúde, que se ampliará ata as 3.460 plazas, 2.000 máis das previstas inicialmente. Hoxe o Consello aprobou esta convocatoria despois de que o 10 de xuño fose presentado en mesa sectorial e contase co apoio dos sindicatos. Como lembrarán, este incremento débese á decisión de superar a taxa de reposición do 120%, que, de xeito xeral, existe para o personal sanitario por parte dun sector prioritario. Mais en detalle, do total das prazas ofertadas, 1.340 serán para a categoría de persoal diplomado sanitario, 271 para licenciados sanitarios, 1.124 para o personal sanitario de formación profesional e 725 para o persoal de xestión de servicios. Ademais, 179 estarán reservadas á quenda de discapacidade xeral e 71 a de discapacidade intelectual. Compre lembrar que esta oferta súmase ás que están pendentes de convocar, facendo posible convocar novos procesos de contratación dun total de 5.500 prazas de personal estatutario. Continuamos con outro acordo en materia sanitaria destinado a garantir a calidade da asistencia en toda Galicia durante o verán, así como mellorar a estabilidade dos seus profesionais. Como saben, durante os próximos meses as necesidades de persoal en atención primaria se van ver incrementadas, tanto para cubrir as vacacións como polo importante incremento de poboación que sufren sobre todo aqueles concellos costeiros. Por este motivo, e en liña coas medidas adoptadas o ano pasado e cuya efectividade quedou demostrada, o Consello aprobou un investimento de 12,1 millóns de euros para reforzar os servicios de atención primaria durante este verán. Cales son as medidas? Pois o novo plan de cobertura da atención primaria establece a creación dunha bolsa de persoal voluntario dispoñible para cubrir as gardas nos PAC e que suma, de momento, 149 profesionais. Ademais, a participación voluntaria dos médicos do 061 nas gardas de urxencia da atención primaria. En terceiro lugar, ofertas de mobilidade temporal, que teñan como destino os centros de saúde onde sexa preciso un reforzo. E, en cuarto lugar, un programa de reforzo no que pode participar persoal residente MIR de cuarto ano nas especialidades de pediatría e medicina familiar comunitaria. E, por último, rematamos, o Consello da Xunta vén de acordar que se inicie a elaboración dos orzamentos da Comunidade Autónoma para o vindeiro ano. A orde publicarase mañá no Diario Oficial de Galicia e hai que resaltar que, mentras que o Goberno de Galicia comeza a traballar nas contas do ano 2026, o Goberno de España sigue funcionando coas contas do ano 2023. Precisamente neste momento que as incertezas e inestabilidade a nivel nacional e internacional é cando máis necesario resulta que Galicia siga avanzando pola vía da confianza. As novas contas contarán coa previsión para culminar os proxectos financiados polo Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia que deben estar executados, como saben vostedes, en agosto do 2026. Pero para explicarlle todos os detalles, ten a palabra o conselleiro de Facenda. Ola, bo día a todos. Pois, como acaba de anunciar o conselleiro, efectivamente, neste Consello damos por comenzado o proceso orzamentario para o ano 26, co primeiro trámite que é a orde de confección de aprobación de orde de confección de orzamentos e aprobación tamén do calendario de elaboración dos orzamentos para o vindeiro ano.
En primeiro lugar, me gustaría remarcar que, como ben saben, o orzamento é a ferramenta básica que temos os gobernos para planificar e xestionar as actuacións precisas para alcanzar os obxectivos do Goberno de Galicia. Nas contas públicas fixamos as prioridades do Goberno co obxectivo de dar resposta ás necesidades da cidadanía para un ano concreto, pero marcado nunha planificación estratégica de medio prazo, como ben saben. E Galicia, gracias á estabilidade política e institucional da que goza, quere seguir achegando certezas e previsibilidade, polo que un ano máis elaboramos en tempo e forma a orde de elaboración de orzamentos para 2026, que sairá, como dicíamos, publicada mañá no Diario Oficial da Comunidade Autónoma. Con este trámite comezamos o proceso orzamentario para 2026 coa normalidade habitual que continuará a finais de xullo coa aprobación do teito do gasto non financeiro, a entrega do proxecto de orzamentos ao Parlamento antes do 20 de outubro, como preceptúa a Lei de Réxime Financeiro de Galicia, co obxectivo de que entre en vigor o primeiro día de 2026 para comezar a súa execución, dando continuidade así ao ciclo orzamentario da legislatura. Como cada ano, a hora de comezar a elaborar o orzamento, temos que ter en conta o contexto no que se enmarca, que nesta ocasión ven condicionado por unha serie de incertezas que a ninguén se lle escapan. En primeiro lugar, non podemos deixar de falar das tensións geoestratégicas que se concretan en situacións bélicas en Ucraína e o Oriente Medio que, lamentablemente, están moi de actualidade. E tamén falar das tensións comerciais pola cambiante política arancelaria dos Estados Unidos. E iso fai que, por exemplo, neste mapa que vemos aí na presentación, a maior parte, ese mapa reflicte as estimacións de crecemento mundial do Fondo Monetario Internacional e, como poden ollar, a maior parte dos países, en especial dos países de renda alta, están dun color verde claro que indica un crecemento entre un 0 e un 3%. Por ese é o rango no que se atoparán a maior parte dos países para o vindeiro ano, digo, dos de renda media alta, como dicía. No eido nacional, sumamos a estas incertezas, ademais, a inestabilidade política de España e do seu goberno, con 2 anos en presentación de orzamentos e retrasos na actualización das entregas a conta para as comunidades autónomas, como saben, e, por tanto, as previsións están tamén moi condicionadas por esta situación. O crecemento real estimado vai na liña do crecemento potencial do país. Aí tamén temos sendas estimacións, as de AIREF e as do Banco de España, e as dúas amosan esas previsións que mudan propias dun marco de incerteza. Aínda así, 2026 será un bo ano e permanecerán moitas das fortalezas que marcaron a recuperación post-pandemia. Porén, é clave recuperar a produtividade para converter o rebote cíclico nun crecemento estructural. Aínda así, tamén Galicia segue cun bo ritmo de crecemento e creación de emprego e, como facemos sempre, actualizaremos as nosas previsións macroeconómicas cando presentemos a finais do mes de xullo, como dicía, o teito de gasto non financeiro no informe de estrategia económico-financeira que acompaña a devandita proposta de teito. Afortunadamente, a nosa comunidade autónoma segue a súa propia senda de estabilidade e, aínda que condicionada por estas dificultades, mantén o seu propio estilo que nos está a permitir ter un diferencial positivo de crecemento post-pandemia que mantemos ata este momento, de 2 puntos, como se pode apreciar na gráfica. Pese a todas estas incertezas, Galicia segue a funcionar. En a orde que publicaremos no Doga de mañá, recollemos as prioridades que nos marcamos para 2026, condicionadas por esta conxuntura económica a que facíamos referencia e ao noso propio ritmo de crecemento. Citareilles as principais. Aumentar o crecemento potencial da economía galega mediante a modernización e innovación dos sectores produtivos que permitan mellorar a capacidade de crear empregos de calidade. Acelerar os investimentos en proxectos transformadores para a modernización dos servizos públicos autonómicos, en especial a saúde, a educación e os servizos sociais
reforzando especialmente a atención á dependencia. Continuar a desplegar o plan de vivenda, aumentando a oferta e promovendo tamén unha mobilidade sostible e a seguridade viaria como factor de cohesión territorial. Outro punto importante será reforzar as políticas de emprego, fomentando a adquisición de novas habilidades e a formación profesional, e tamén teimando nas políticas que apoian o retorno do talento. E, por último, seguir a apostar por un turismo sustentable e vertebrador, rematando a programación que xa temos comenzada para o vindeiro orzamento do ano 27 e preparando a estrutura para a xestión das novas competencias do litoral transferidas polo Goberno de España. Todas estas prioridades son perfectamente coherentes e ten o seu encaixe no Plan Estratégico de Galicia 22-30 ao que me refería ao comezo da miña intervención. Dentro das prioridades para asignar para as asignacións de gasto nunhas contas no marco da elaboración dos orzamentos para 2026, temos que salientar tamén moitas incertezas que se derivan desta situación interna que vive o país, da falta de orzamentos do Estado nos 2 últimos anos, con contas prorrogadas dende o ano 23, que condicionan a evolución de moitas políticas cofinanciadas entre ambas as dúas administracións ou de investimentos que deben complementarse. Tamén pola non concreción dos compromisos de consolidación fiscal, o objetivo de estabilidade orzamentaria ou de débeda, non só xa o deste ano, sino tamén o do vindeiro ano para elaborar estas contas. E pola falla tamén da adaptación de España ao novo marco de gobernanza fiscal europea, xa que a Lei de Estabilidade Orzamentaria do noso país non versa do anterior marco, das anteriores regras fiscais, e non está adaptada ás novas regras fiscais que se aprobaron en decembro do ano pasado. E, por último, tamén pola falta de previsión sobre a evolución, por exemplo, de partidas moi importantes de gasto que están condicionadas por decisións da Administración Central, como a evolución da masa salarial dos empregados públicos, que ocupa unha boa parte dos créditos orzamentarios que forman parte duns orzamentos autonómicos. Aínda con estes condicionantes, no vindeiro ano 26, queremos seguir a manter o noso estilo Galicia, que nos está a permitir mellorar as nosas previsións de déficit público e acadar na práctica a consolidación fiscal, que nos está a permitir tamén estar a cabeza do esforzo investidor, segundo as últimas contas pechadas, cun 16,4% do total do gasto non financeiro no 2024, case o dobre da media das comunidades autónomas, e este tamén é un factor que apoia o crecemento económico. Reducir a ratio de endebedamento PIB máis do previsto ata un 14,5%, na senda marcada polo noso plan estratégico, cun diferencial de 6 puntos co resto das comunidades autónomas, e o que nos permitirá adiantar ao ano 27 o obxectivo previsto para o ano 30 de chegar ao 13% de ratio de EBITDA PIB. E seguir a pagar con asilidade os nosos proveedores. O último ano pechado fixemos unha media de 17,3 días, case a metade tamén que a media das comunidades autónomas, que superaba os 31 días. Por tanto, cando xa temos que comezar a traballar nos vindeiros orzamentos, pois, paradóxicamente, o Goberno Central acaba de aprobar aínda agora a actualización das entregas a conta correspondentes aos orzamentos que estamos a executar, aos orzamentos do ano 25. E as comunidades autónomas aínda non temos recibido estes recursos. A única certeza que temos é que existe unha diferencia de 1.531 millóns de euros en termos anuais entre as contías que se ingresarán a Galicia e as que estamos a recibir mes a mes, a razón de 128 millóns de euros cada mes de diferencia. Pese a este retraso, de momento de 6 meses, a Xunta blindou os recursos que estamos destinando aos servizos públicos, á educación, á sanidade e ás políticas sociais. E, claro, evidentemente, isto motivou un esforzo de financiamento adicional por parte da comunidade autónoma que ten un custe financeiro. Un custe financeiro que non está previsto que se reintegre a nosa comunidade autónoma de 6,5 millóns no que levamos de ano e que aumentará ata que o Goberno regularice efectivamente esta situación. E, ademais, tamén salientar que temos unha diferencia de 23 millóns de euros entre o total do importe das entregas a conta anunciadas o pasado mes de xullo para elaborar os orzamentos deste ano e as que agora se comunican porque se actualizan
a data na que se aproba o Real Decreto Lei ao que facía referencia. En definitiva, esta situación amosa o importante que ter aprobados uns orzamentos en tempo e forma que, lamentablemente, o Goberno Central, casi 2 anos despois de celebrarse as eleccións xerais, insisto, nin tan siquiera foi quen de presentar o proxecto de orzamentos nin no 2024 nin para este ano 25. O Goberno galego, en cambio, sí que porá de novo a estabilidade ao servizo dos galegos e galegas. Seremos previsibles e achegaremos certezas, iniciando con normalidade a elaboración dos orzamentos para o vindeiro ano 26. Por tanto, desta forma, mentres o Goberno Central segue cuns orzamentos os de 2023, a Xunta de Galicia avanza xa cara aos orzamentos do ano 26. Moitas gracias. Conselleiro, tiña unha dúbida sobre as entregas a conta. Comentaba agora que non está previsto que se reintegre esa diferencia. Non sei se se confirmou desde parte do Goberno que non se vai a reintegrar o que non se pagou estes meses e tamén que suporá para as contas da comunidade. Se tedes pensado reclamalo. A diferencia das entregas a conta é a diferencia entre o que estamos a ingresar, como dicía antes, e que foi comunicado no seu día polo Ministerio. No decreto lei publicado a semana pasada se recollía esa cifra actualizada, que son esos 23 millóns menos, e se indica que unha parte se pagará neste verán e outra en setembro. Por lo tanto, sí que vai ser pagada esa diferencia. O que está a xestionar son desfases de tesorería importantes e para manter eses períodos de pago cos que queremos cumplir cos nosos fornecedores, porque boa parte deles son pequenas e medianas empresas galegas e precisan esa liquidez, polo que nos recorremos a financiamento adicional que ten un custe en termos de xuros. Que hai, bons días. Fai uns días o BBV sacaba un informe que rebaixaba as previsións de crecemento de Galicia do 2,6 ou 2,3, creo lembrar, e incluso para o ano 2026 tamén a baixaba a 1,3%, creo lembrar. Non sei se a Xunta está neste horizonte, é dicir, de que vai haber menos crecemento do agardado. E despois, claro, entendo que parte desto ven polas incertezas internacionais, que é o que nos está marcando un poquinho a política económica. E tamén quería saber, este ano os orzamentos chegaron casi a 14.000 millóns, hubo un crecemento de 2,6, creo lembrar. Non sei se a Xunta baralla superar para o ano que ven ese teito dos 14.000, vai haber algún incremento máis ou se vai a manter o orzamento tal cual estamos este ano. Grazas. Bueno, xa indiquei, porque condiciona un pouco o proceso de elaboración de orzamentos, no punto no que estamos agora mesmo en ese inicio do proceso, e por iso botamos unha ollada a envolvente financeira dos orzamentos en termos xerais, o que acontece nos países cos que temos as principais relacións comerciais e con Europa, e por iso amosei un pouco a previsión de evolución do Fondo Monetario, que están moi condicionadas pola incerteza. Evidentemente, o crecemento da economía española e galega tamén o estarán, pero eso o concretaremos no informe de estrategia económico-financeira que presentaremos a finais de xullo. Por tanto, imos a esperar ata ese momento porque estamos analizando todos os datos que son numerosos e cambiantes e será entón cando concretemos as cifras de crecemento da nosa economía. Evidentemente, como a cifra de crecemento da economía condiciona a recadación fiscal e como a recadación fiscal condiciona o tamaño dos orzamentos, pois todo está relacionado. Entón, non corramos máis do que podemos e esperemos un mes e medio para no informe de estrategia financeiro fiscal ver o que acontece coa economía galega ou as nosas estimacións, alo menos, e coas finanzas galegas.
Sí. Bos días, conselleiro. Sobre o plan de reforzo asistencial no verán nos centros de atención primaria, quería preguntarlle, aparte destas 4 medidas, cantas prazas creen que se van a pechar, se vai a pechar algún centro ou cantas camas se van a perder durante o verán. Despois quería preguntarlle tamén, o secretario xeral dos socialistas galegos dicía esta fin de semana que el prevé que a legislatura se complete e con Pedro Sánchez á fronte, non con outra persoa. Que opina? Grazas. Vamos a ver, con respecto á primeira pregunta, eu creo que ainda é cedo para ter os datos cerrados e seguramente lle daremos conta un pouco máis adiante das prazas que se poden utilizar. Non? O que queríamos facer é facelo con tempo. O ano pasado, sempre recorrente nos meses de verán, porque, lóxicamente, os profesionais tamén teñen dereito ás súas vacacións. Hai un desprazamento hacia as zonas costeiras tamén por parte de turismo e propiamente a poboación galega, e o que queríamos era reforzar esas prazas e non ter eses problemas. Non? Polo tanto, o ano pasado funcionou e este ano, pois, esperemos que funcione polo menos igual que o ano anterior ou, se cabe, mellor. Non? De todos os xeitos, os datos concretos seguro que os poderemos avanzar en datas próximas. E en canto ás declaracións do señor Besteiro, pois a verdade é que nos levamos denunciando de principio de legislatura que está máis desnortado que nunca, non? E xa non é que o denunciemos non, sino que, ademais, elección tras elección, cada vez que os cidadáns poden decilo, tamén o amosan. Agora utiliza unha investigación judicial arquivada para atacar o Partido Popular. Bueno, eu creo que nesa entrevista decía que o que lle preocupaba aos españois eran os acordos co Bloque. Eu creo que non. Realmente. Si está neste mundo, si sai pola rúa ou fala con calquer conocido ou escoita as conversas que hai en calquer parte, eu creo que a situación política derivada da presunta corrupción que afecta ao presidente Sánchez, o Partido Socialista e o Goberno é un tema de conversa ou de mofa en calquer ámbito, con independencia incluso da ideoloxía dos que interveñan. Non? Eu creo que esta situación lle preocupa moito aos galegos e supoño que o señor Besteiro debería de revisar un pouco a súa situación e a situación do Partido Socialista. Boa tarde, conselleiro. Dúas cuestións moi breves. A primeira é que a finales da semana pasada os sindicatos pedían ao goberno galego que cesase a un subdirector xeral de inspección por unhas opinións e unha serie de escritos que fixera. Non? Ante esta petición, o conselleiro dixo que, defendeu que era liberdade ideolóxica e que iba a falar con esa persoa. Entón, a pregunta é se xa sabe se tuveron esa conversa, se falou. E a segunda a este respecto é que valoración fai desde o goberno galego sobre estas opinións e declaracións deste cargo da consellería. E a segunda cuestión é que hoxe o Consello Escolar da Universidade de Santiago quitou unha nota dura, por decirlo así, ca Xunta, porque finalmente, non hai mestrado de matemáticas, non desaparece do USC. Entón, acusan ou responsabilizan a Xunta de non facer todo o posible por mantelo. Cal é a súa opinión ao respecto? Gracias. Moi ben, moitas grazas. En primeiro lugar, con respecto á primeira pregunta, non son consciente de se esa conversa, non lle podo responder se produciu ou non, pero lle transmitimos o que transmitíamos na pasada semana. Non? Primeiro, que é revelador que aqueles que se manifestan en contra esa neutralidade ideolóxica da que falamos na Xunta de Galicia sexan os primeiros en levantar a má e pedir que se destituya unha persona coa que non están de acordo coa súa opinión. Nos creemos que os funcionarios teñen dereito a, lóxicamente, ter a súa ideoloxía e a poder opinar libremente. E pedimos o respeto. Imagínese vostede que a Xunta de Galicia cesara a aqueles funcionarios que fan declaracións ou que pensan distinto a como pensa o goberno. Vaya follón teríamos na Xunta de Galicia e na sociedade. Non? Por lo tanto, é o que pido un pouco de respeto, non? Que aos funcionarios se lles xuzgue ao final polo seu traballo, que é o importante e é polo motivo polo que teñen que ser xulgados. E, polo tanto, vamos a respetar cando coincidan coa nosa opinión e tamén cando non coincidan, non? Que eu creo que iso é importante. E con respecto ao mestrado de matemáticas non teño información que lle poda dar agora mesmo, pero non se preocupe que falaremos con Educación para que ya traslade canto antes. Hola, boa tarde, conselleiro. En primeiro lugar, sobre o plan de cobertura do verán, entendo que inclúe o dos MIR de último ano que van prestar
asistencia. Será como ano pasado, con consultas que entendo que van a estar supervisadas. Se falaron ao respecto co Goberno Central, porque o ano pasado este tema causara un pouco de polémica. E sobre outro asunto, non sei se vostede concorda coa afirmación do expresidente Aznar, que hoxe Feijóo secundou, de que Pedro Sánchez podería alterar as eleccións. Moitas gracias. Moitas grazas. Bueno, a verdade é que en relación ao primeiro asunto se decía que o interés que temos é paliar pois a reducción de personal que está a traballar durante o verán debido ás vacacións, lóxicamente, tamén debido ao aumento da demanda en algúns sitios. O ano pasado o plan funcionou, efectivamente houve algunha diferencia de opinión con respecto ao Ministerio, pero nos consideramos que efectivamente os de cuarto ano que están facendo MIR poden levar a cabo esas consultas e, lóxicamente, tamén atendidos ou supervisados. Por lo tanto, vamos a seguir na mesma línea, confiando en que este ano incluso podamos mellorar a resposta que tivemos o ano pasado e se note menos na poboación pois que estamos en verán e que, lóxicamente, hai que entender que esas situacións poden provocar pois unha maior demanda en algúns puntos en concreto. E, en segundo lugar, mire, non é que concordo que non, pero a situación que vivimos durante os últimos meses é asombrosa. Creo que poucas non se ten recordado unha situación así. Cada día estamos expectantes a poboación a ver que novedade hai, cando xa pensamos que está todo feito, revelado e que non pode ser peor, pois nos asombra un titular dun medio de comunicación unha nova revelación, non? E é comprensible que moitas persoas podan facerse plantexamentos que merecerían ser estudiados, non? Pero no caso que quedou demostrado polas escoitas que houbo é que parece ser que as eleccións primarias foron, alteradas, por así decilo, pola xente que iba no Peugeot con Pedro Sánchez, que despois dun ano recorrendo España agora di que non os coñecía. Que lle vamos a facer? Que hai, bons días. Hoxe o delegado do Goberno realizaba un acto, desplegaba un pouco a bandeira de orgullo, precisamente porque hoxe se celebra o Día do Orgullo. Non sei se a Xunta ten previsto realizar algún acto, porque, varios concellos tamén teñen previsto realizar actos, e se é que non realiza ningún acto debido a, se hai algún motivo. Relacionado con isto, quería preguntar, acabamos de saber os datos de que un incremento de un 9,5%, creo que das denuncias de violencia de xénero no primeiro trimestre. Quería pedirlle unha valoración a este respecto. E despois, xa unha última cuestión, ben dada que dentro de nada celebramos o primeiro ano do traspaso de costas a Galicia. Quería pedir unha valoración, é dicir, que fixa a Xunta durante todo este ano, posto que xa ten directamente competencias en costas. Gracias. Vale, moi ben. Pois, con respecto á primeira pregunta, descoñezo se temos algún acto organizado por parte da Consellería correspondente, pero seguro que lle damos conta en calquer caso. En todo caso, nos sumamos a calquer tipo de manifestación ou acto no que se poda recoñecer o Día do Orgullo Gay. Non temos ningún problema. En segundo lugar, en canto ao incremento das denuncias por violencia, pois non temos máis que congratularnos. E me refiro, lóxicamente, é necesario que cando hai unha actuación ou se produce un feito de violencia de xénero, nos animamos a denunciar, por suposto. O que nos gustaría é que non se produceran nunca porque desaparecesen, pero mentras existan, nós o que queremos é que se sigan denunciando, que siga a súa tramitación e que se resolvan. Por suposto que estamos neso e, además, estamos a poñer pois moitos recursos para que isto sexa así e incluso, unha vez que se denuncia, poñer moitos recursos a disposición da vítima nos propios xulgados, nas oficinas de atención que existen nas 7 cidades, incluso agora de maneira telemática para que non teñan ni siquiera que esperar, donde se lle poñen a súa disposición ou que teña coñecemento de todo tipo de recursos que ten a súa disposición e que lle axuden neses momentos complicados. E, en terceiro lugar, falaba de que se cumplía un ano do traspaso. É igual, vamos a pensar que estamos en xullo, non? Que fixemos durante este ano? Pelexar. E isto é incrible, non? Porque
algo que estaba claro, algo que outras comunidades conseguiron facilmente reproducindo o que fixemos en Galicia, nós tivemos que pelexear e empregarnos a fondo para que dentro dun mes teñamos as competencias totales, non? E tivemos, recordo, e é necesario, non? Recorde que a primeira noticia en relación á Lei de Costas e o posible traspaso é que era máis ou menos unha declaración de independencia de Galicia. Recorde que houve outras comunidades autónomas que optaron polo mismo texto e que a esas comunidades autónomas se lle recoñeceu sin ningún tipo de problema. E recorde que en Galicia o último día de prazo que tiña o goberno para poñer un recurso ante o Tribunal Constitucional fixo, sin ni siquiera levantar o teléfono e chamar a Administración Autonómica, non? Por lo tanto, estamos orgullosos do traballo feito, de non desvanecer polo camiño. É verdad que nos deu forzas ver que tiñamos razón e que nos alegramos moito cando o Tribunal Constitucional lle deu ou lle quitou a razón, mellor dito, o Goberno de España, non? Despois houve unha negociación que tampouco foi fácil. Unha vez que se produciu a sentencia, tivemos que insistir varias veces por carta ao Ministerio de que queríamos sentarnos a negociar xa en concreto cales eran os recursos que o Ministerio iba a trasladar á comunidade autónoma. E aí tamén houve unha negociación que non nos gustaría que tivese rematado de outra maneira, pero sobre todo poñíamos en riba a mesa empezar a xestionar o litoral e vámoslo a facer, si non me falla a memoria, a partir de principios de xullo, me parece que é, non? Por lo tanto, agora estamos ubicando o personal que vai a pasar a depender da Xunta de Galicia, buscando as ubicacións e organizando os servicios para que cando chegue ese día podamos exercer esas competencias que tanto nos costou que o Goberno cedese única e exclusivamente por ser unha comunidade gobernada polo Partido Popular. Alguna cousa máis? Moi ben, pois moitas grazas a todos.